Pois a nosa primeira parada polo percorrido pola exposición Galicia como fútbol, pois aquí na parte dos porteiros temos aquí a Miguel Ángel, un destacado porteiro galego que naceu en Ourense no ano 1947, defendiu 18 tempadas a meta do conxunto merengue e chegou a ser internacional con España en 2 mundiais, no do 78 e no do 82, e ata foi porteiro Zamora no 1976. Pois os porteiros encargados de defender as cores da selección galega UEFA serán Paco das Pontes e David Cortegoso do Choco. Coa liña defensiva e, como non, mencionar a Michel Salgado, xogador galego con máis partidos en primeira división, e os defensas da selección galega serán Jesús Varela e Abel do Alondras, Iago e Arón do Bergantiños, Adri Gómez do Arousa e Vitra do Choco. Agora con un dos maiores talentos que dou o fútbol galego, Fran González, e os encargados da sala de máquinas da selección serán Uzal do Somozas, Diego do Bergantiños, Samuel e Josiño do Compostela e Carlos das Pontes. Ben sabedes, o único xogador español que acadou un balón de ouro foi Luís Suárez, e os nosos dianteiros serán Martín Lamelas e Adri Castro do Ourense Club de Fútbol, Marquitos da UD Ourense, Brais Abelenda do Compostela e Iker Hurtado do Arzúa.